Bueno, pois agradecer moitísimo, Ángeles Saura, a oportunidade de estar aquí con vos. E tamén agradecerle a ela o traballo que está facendo por arte e a educación en este país. E destacar, por suposto, a participación galega neste concurso, que se fan traballos de moitísima calidade. E animar a que se siga participando, a que, Ángeles, por favor, non deixes de convocar este concurso, que é tan motivador para todos e todas nós. Moitísimas grazas, Ángeles.